Agora, antes de rematar, abrimos un turno breve de preguntas, se queredes comentar algo. Anxo, sentados aquí, se alguén quere preguntar algo a calquera deles ou sobre as máscaras, ou quere vir a vela, pois agora é o momento. Eu quería facer unha pois, si, ahora. Dixen vos antes de que me chamou moita atención esta máscara de Cerdeña. O símbolo que leva aquí é unha sapétala, un símbolo que se leva utilizando en Galicia hai máis de 2000 anos. E curiosamente tamén un símbolo que se emprega en moitas das nosas máscaras. De feito, non sei se sabedes que o cigarrón leva un símbolo bordado na súa chaqueta que non se pode ver nunca, que é tabú, tabado co pano. Como é tabú non vou decir que símbolo é, pero eu vin algún que, según, sabes que despois todo isto se rodea tamén de moita mística e moita mito, que é o que lle dá a forza o cigarrón. Bueno, eu que vos digo que hai moitas das nosas máscaras e moitos dos nosos trajes que levan tamén o mesmo símbolo da esa pétala. Non, é unha estrela de 6 puntos, un símbolo solar, desde as estelas galaico-romanas atopadas no Arenal de Vigo, que aparecen estes símbolos, hasta os xugos de carros de bois, hasta en iglesias, en calquera sitio de Galicia é habitual e continuo uso dese símbolo. Que tiña? Sí. As pantallas máis antiguas de que tempo son? As que se atoparon ou que se referencia? Pois das máis antigas que hai estaban na exposición esta do museo, en principio, das que... Pero non che podo falar de datas, é que claro, cando lle preguntas a xente, pois casi todo o mundo che di que se perde na noite dos tempos, ese tipo de cousas. Por o tema de materiais, a diferencia de outros lados onde che falan tamén do mismo, non? Pero onde tanto de máscaras como de traxes, realmente os elementos cos que se fai poderían ser perfectamente, pois ter centos de anos, non? O sea, o papel existe desde o papel e o feltro, dos materiais así tan sinxelos, pois poderían ter, non sei, centos de anos, pero eu concretamente nese sentido igual sabe máis Rafa, os compañeros da saga, non vin en ningún lado que se falara do nacemento de cando empezaron a facerse as pantallas. Si hai algunhas datas de cosas moi concretas, por exemplo, comentara mesmo Miguel, non, que hai un, sábese a data desde cando os peliqueiros, pantallas ou cigarrós ou felos empezan a ter a pantalla ou mitra. Desde cando? Pois desde hai pouco máis de 100 anos. E ademais, ao parecer, sábese o nome da persoa que o meteu. Concretamente era un tipo que era militar. Foron comentarios que me fixera Miguel Osada e... O da mitra nas máscaras é habitual, incluso en moitas máscaras de toda Europa. Os Cuqueri e Bulgaria levan mitras, incluso máscaras do folclore argentino. Tendes unha colección moi interesante de máscaras no Museo Nacional de Antropoloxía en Madrid con mitras, con bigote, con barba, o sea que é algo tamén habitual a existencia de mitras. Outra cousa é a forma esa, máis parece dun gorro napoleónico, pero en canto ao tema dos materiais hai que ver que os principais materiais inicialmente eran os materiais que a xente tiña acceso, madeira, coiro e sobre todo material vegetal. Por exemplo, agora os rapaces dos folións de, pois, outro día estaba falando de Manzaneda, toda esta zona das serras, os da Morela, acá están recuperando os gorros con fitas de papel, que din que eran os tradicionais porque atoparon gorros que lle traen a restaurar con fitas, con cintas de guirnaldas de árbol de Nadal, e ao quitalo, ven que debaixo a estrutura tiña papel, pero antes que o papel eran os elementos vegetais. De feito, un dato interesante o que recadamos en Xermade, donde as mulleres levaban as sallas decoradas con follas de loureiro.
E antes das colonias e das fitas, porque o papel de color era difícil de atopar, incluso para estas máscaras tiñan que pasar un traballo tremendo para conseguir papel de xornal. Entón, os primeiros materiais que se utilizaron eran, pois, por exemplo, a espadana ou follas de millo ou de cana, follas largas que podías incluso tinguir. Despois pasamos ao papel e outros derivados, non? Pero inicialmente en toda Europa moitos destes adornos eran material vegetal. Eu quería facer que antes non comentei nada, ten a ver co tema da memoria, porque chamamos memoria histórica, da fragilidade da memoria. Fora da semellanza que pode ter unha pantalla coas tropas dos dragóns napoleónicas, se ese casco dos dragóns é prácticamente moi parecido a unha pantalla, fora da corbata que non chega a Galiza que chega aos franceses. A primeira fotografía que hai unha pantalla a Carán que estaba vestida con a coroza é de principios do século XX, non tiña traxe, propiamente dito. Eu non sei o de menos, non se importa coñecerlo. O que vou é da fragilidade da memoria, porque nós levamos 18 anos na festa da Pita, vale? O traxe este ano fixo 15 anos, o sea, a máscara da Pita, a máscara chamamos de a Carauta, a Rotalia, o que vai o bicho que vai de... A máscara este ano saliu por 15º ano. Hai 2 anos, eu discutín que era unha risa, isto é verdade, un home maior, pero non vello, xa de 60 e pico anos, que me dicía que ele se lembraba que algo había. Pero vamos a ver, alma de Dios, estaba falando de peligro, que creamos, ¿no? No, sí, pero algo había. A memoria é tradicional, porque teña aí un vídeo que non vos puxen tamén, de unha señora que pois colleu Alzheimer un par de anos despois, e que che costa moito cando falas incluso con xente maior saber que parte hai do aprendido, do que metes despois, e que parte hai do vivido, non? Ao final non chegamos máis a la de 30 anos, non? O que había non sei se en Austria, si hai uns que levan tamén arriba do traxe un pouco parecido, ten tamén a forma de arriba moi similar. A pantalla, digo. A pantalla, bueno, non como a pantalla, como a que ten... En Bulgaria hai uns que son igual que os botellos. Hai uns kukeri, hai determinados tipos dos kukeri que son igual que os botellos, igual. Mesma máscara, mesmo tipo de mitra, mesmo traxe con as mesmas cores, coa monca, moi similar. Eso desde cando está vinculado... Ui, eso xa nos daría para estar aquí falando, pero vamos, que isto é unha festa moi antigua, vinculada a toda Europa, é a última festa do ciclo de Invernía, e si é común a toda Europa, que Europa é un lugar moi pequeno, moi pequeniño, o sea, hai países de América que Europa cabe dentro. Se ti pos Chile en riba do mapa de Europa, vai de Cabo Norte hasta a Cordillera do Atlas, porque pasa que os mapas, como son egocéntricos, están a un tamaño, están a distinta proporción. Europa está máis grande que o resto dos países, así se representan, é así. Pero é un sitio moi pequeno, entón é moi común todo, somos moi parecidos en as nosas diferencias. E isto, canto máis parecido, máis atrás te remontas. Non só así, sino na Cordillera do Atlas, en Marrocos, en Turquía e en Irán se celebra o entroido con as guerras de farelos, que é moi similar como se celebraba e como se celebra aquí. Que é unha concepción dunha Europa ou paneuropea como un espacio cultural común, xa que nada de cristiano. Nin medieval nin cristiano. Nin medieval nin cristiano. Vamos a ver, estas cosas hai que matizar. Calquer fenómeno cultural é dinámico, fluye, vai cambiando, remodelándose, logo hai aportes, o cristianismo condiciona parte das datas, hai achegas novas, obviamente, a garbata ten 100 e pico anos, como vai ser tradicional? Pero, se vas ao cerne máis antigo, a esencia de que tipo de festividade vinculada co ciclo agrario, cun período onde acaba a invernía e tal, pois nos remontamos a moito antes que a Idade Media. Na Idade Media, determinado tipo de representacións, e o cristianismo influye. E non só eso, senón que o entroido que celebran nos países amasí, nos países bereberes, que non árabes, as súas datas están condicionadas ao calendario árabe, islámico, musulmán, polas invasiones musulmanas, o cual o entroido que celebran
os bereberes no Atlas vai condicionado o ciclo do calendario das festas musulmanas da festa do Carneiro. E saen os mesmos seres con máscaras de animais, os tíos con cencerros, dando a xente con varas, botando farelos. Entón, iso está documentado hai 70 anos. Pasa que non coñecemos a bibliografía europea, onde teñen perfectamente estudiado todo. A nivel galego, a bibliografía, os estudios de Antroido son mínimos. Estamos empezando. Pero nos levan 100 anos no resto de Europa. E hai que ver, porque aunque son as mesmas máscaras, os mesmos personajes, cada un con seus matices. Entón, se fala de que está en Turquía, que está en países que non teñen tradición cristiana, non pode ser cristiano. Pero hai moitas festas, non? Corríxeme se é, quero dicir, o propio Entroido, pois o conocemos como Entroido, para ser tradicional, primeiro unha cousa ten que estar vivo, non? Que é vello, pode estar morto, está vivo e vai collendo elementos materiais, van mudando porque mudan os tempos e mudan as formas. Eu non me imagino unha familia que non tiña propiedade no século XVIII, xa non falamos de facer un traxe para ir un día como a ten estar, así, un traxe para ir, non van facer un traxe para ir un Entroido. Entón vai collendo moitos elementos. Entón no Entroido temos esa riqueza, que falabas, que a Rafa, temos a riqueza en Galicia de que temos unha festa fantástica, porque como en toda Europa, certo, pero é que aquí, ao mellor é porque teño son de aquí, pero aquí vense perfectamente elementos das Lupercales, do Introitus, do Introitus cristiano, non? Do Carlos Navalis, da Candeloria, incluso da festa dos namorados, os mecos de antes que falamos, non? O sea, hai moita festas de inverno, as máscaras de inverno, o Entroido, claro, as máscaras, é que estos son máscaras de inverno, nós que temos máscaras de inverno, nacen de 4 de decembro, coa luz, o primeiro ciclo da luz, a cabos de xaneiro, aí é onde empezan a correr as máscaras. E temos elementos do carnaval, o carnaval non sei se é o máis longo do mundo, é o de Colonia, empeza o 11 de novembro ás 11, non? 11 de novembro ás 11 da noite, é cando empeza o carnaval. Eu teño algún calendario na casa do século XVII que marca o domingo de o baile de carnaval o 1 de novembro. É dicir, é unha festa que se vai reinventando, non? Vai cobrando novos elementos e é o que temos hoxe como unha festa tan potente. É que moitas das representacións que nós temos dentro do Entroido, noutras zonas de Europa, aparecen vencelladas a defuntos, a todo o ciclo da invernía que vai dende o solsticio, bueno, dende a noite de defuntos, San Martiño, os magostos, o Nadal, noutros saen no Nadal, noutros saen en Reis, noutros saen en fin de ano, noutras zonas saen na Candeloria ou en Santa Bríxida, como en Irlanda, estas momadas, e incluso chegan hasta casi maio. Entón, é todo ese período. E o que nós temos aquí existe en outros lados de Europa. O que non existe é tan diverso en un espacio tan pequeno. Mañán vai falar, que está aquí Gonzalo, e vai falar de máscara na provincia de Ourense, e vai presentar un traballo de máis de 100 figuras. Imagínate o que había, non? O que non podemos facer, que ese é o gran erro que se ven facendo aquí, é intentar estudar, xa falo da análisis antropolóxica, o significado dunha máscara sin levantar a cabeza da túa parroquia. Sabes? E entón facemos interpretacións que son verdadeiras aberracións, porque non teñen ningún sentido, porque levantas a cabeza e o mesmo tes aquí, en Eslovenia, entón non pode ser que ti estudies o cristianismo na parroquia de San Martiño de Salcedo. Digo, pois mira, o Cristo, este era un home que viña por aquí a vender zapatos e o clavaron nunha cruz. E na parroquia de lado, non, este era un home... Ese é o problema. Entón, nun sitio cobra gordo franco, no outro de tal, vamos a ver se son as mesmas figuras. Ese é o gran erro, non? Non ter en conta unha visión global e toda a bibliografía abundante que hai en todo. Pero bueno, eu xa me narrei aquí demais. Que os que ten que falar son eles. Antes falabades cando do Entroido de Sermade, falabades do rodear o pueblo, digamos, marcando a zona, a parroquia e tal. Eso tamén se fai, aínda que non vinculado ao Entroido, pero tamén, además, pola zona, fanse os cercos ou circos en Paraños, en Prado da Canda, na Franqueira. Fanse, además, con unha semana de diferencia prácticamente de uns aos outros, e fan ese ritual. Contratan os gaiteiros
sacan os santos, incluso en algunha parroquia sacan os santos, aínda que non haxe a cura, e levanse moitísimos anos sacando os santos sin cura. Os veciños ou os achegados collen os santos e levannos facer todo o cerco da parroquia, e fan tal, decir, que é outro que tamén está moi vinculado, además son zonas onde tamén se celebran pois os reises, celebrase na Franqueira, por exemplo, o dos mouros e cristianos, fan esa representación, ese teatrillo horroroso, por certo, pero bueno. Sí, os ritos de circunvalación, incluso dentro dos santuarios, a procesión, o domingo, despois da misa grande, non é casual que saian o ato, percorren o espacio sagrado reafirmando o lugar. Entón, nestas procesiones están reafirmando a súa identidade percorrendo os lindes do seu terreno. Porque o tema da rivalidade no Entroido está presente. Tanto en confrontacións ritualizadas, como que comentou Anxo destas, ou cos generais, non? Como a provocación de entrar no territorio do outro, a deixarlle o moneco do Entroido, que se ocasionaba tensións, ou ararlle a finca, ararlle a leira non, a aldea do Dalao. Entón, hai tamén hai unha serie de ritos para controlar e estandarizar esas tensións tamén territorial dun xeito... Sí, ou a darse as vivas. Claro, entón forma parte esa confrontación, esa afrontación, igual que o de devolverse visitas para fomentar os nexos sociais entre as comunidades e demarcar tamén o territorio. Hai un aspecto da territorialidade e o enfrentamento moi interesante. Anxo, deberías estar aquí, que ti tes estudado tamén esa zona. Vale, se está calentando xa. Tendes alguna cuestión máis ou agora que ven? No, a mí me interesou o tema do que acaba de decir dos circos aí na Franqueira, que eu oíno falar como está agora, debaixo do Cebreiro. Como se chama? En Prado da Canda. Creo que pertence ainda a Franqueira. É xusto debaixo do Cebreiro. Debaixo do Cebreiro, si, non E sei sei que pasaban por aí. pero pode ser. Pero que esa é o mesmo da Franqueira, que percorre todo o feito. Pero varios. Algún ano van incluso con un trator, e van os gaiteiros tocando no trator, pois levalles o día, levalles horas ou tal para correr a parroquia. Pero que non sabía que se fixesen nas outras parroquias. En Paranos, de feito, se che digo, hai moitos anos que non hai cura, e todos os anos sacan os santos, depende da xente que haxa, deixase o San Roque, levase o San Sebastián, tal, según como cuadre e como lle cae ese ano personal. Este ano queda, tal, porque claro, hai que darse relevos, porque se é pouca xente, o percorrido é longo, anos que hai os bancheos e pasar un auténtico número, e tal, pero bueno, é todo un espectáculo. Está claro que sobre todo no Entroido. O Entroido é un dos elementos fundamentais é justamente ese traspasar os límites, non? E que tamén é moi interesante o feito de que hai veces, en sitios moi concretos, onde digamos que empregan como intermediarios, justamente nese momento concreto en que se traspasa o límite, pois, ahora ven á cabeza un na zona de Quireza, Tomonde, en Cerdedo, onde tamén, cando se van visitar uns aos outros, levan en procesión, por decirlo así, o Entroido, e os da parroquia veciña que esperan por eles justamente no límite. En algúns casos xa nin sequera é o límite da parroquia, senón o límite dos lugares. E entón, onde se topan digamos que tamén onde cando había que limpar os camiños, era digamos que ata aí onde cada barrio tiña que limpar, non? Entón, ese punto de encontro, os que visitaban ían co seu Entroido como se fose un santo, e os do lugar que ian a visitar tamén chegaban ata ese punto co seu santo e co seu Entroido, e facíanse unha venia, realmente facíanse unha venia, e despois era cando entraban. Entón, e bueno, no IO, de feito mañá, non supone que pararon do tema, de cando justamente eses barrios, son 7 bandos realmente,
como se iban visitar e todo o protocolo que había para visitarse uns aos outros, non? Porque é un momento delicado. Abondando no que falabas antes de que era a mocidade no IO, decir, levan os pendóns a mocidade de Vilariño, a mocidade de Nerga, decir, levan o seu pendón de cando van dar os vivas vamos, o sea, é a mocidade. O resto poden ir atrás, pero os que os protagonistas son eles. En efecto, como dis, no momento dos vivas, que si me comentara que era moi gracioso no momento en que moitos, cando se lanzaban o viva a mocidade de Nerga, por exemplo, que despois tamén había os vellos, que estaban de público nese momento, tamén viva a mocidade de antes, ¿no? Había esa rivalidade tamén de grupo de idade, ¿no? que tamén outro elemento fundamental do entroido, ¿no? Como se fan visibles aos grupos de idade. Sí. Tedes alguna pregunta máis? Que non, porque aquí creo que pechan a media. Comenta. Respecto ao que estaba comentando o compañero, que está aí Juan Carlos que podía comentar o mellor, tamén pasa en Santiago de Arriba co tema do pucho, non? Cando se celebraba en máis sitios, pois, bueno, tamén contaban que cando un pucho de outra parroquia se arrimaba a parroquia, non? Pois, que había que pedir permiso para entrar, bueno, sí, tal que comente el mellor, se non podía crear un serio conflicto que entrases na... Non podían traspasar parroquia por parroquia. Había o que estaba documentado, que era un límite, pedía autorización, o que eran os personaxes da aldea iban ao límite, a súa venia, entón autorizábamos a facer o acompañamento. Nunca pasamos, acompañamos pero detrás. Eso sí lo pasando de los tamén no entroido por as noites entre Castiñeira e Momentero, os Vileño e Fonso tamén. Sí, se piden permiso, claro, para visitar sempre. E a veces en verso un tema moi interesante. Bueno, pois se queredes pechamos o acto por hoxe, anuncio vos o de mañán, por se estáis interesados. Mañán tenemos unha conferencia de Carlos Ares, máscaras e personaxes do entroido de Ourensán. Damián Otero falará do Carnaval de Ío, dende dentro, non é que este ali, vai vir aquí, pero vai falar como participante e organizador. E José Rodríguez Cruz, o entroido da Raya, e finalizaremos con Miguel Alonso, que falará máscara, identidade e transformación no aspecto máis simbólico das máscaras e o significado da transformación ao meterse dentro dun destes trajes. Gracias por vir e espero que disfrutedes e que viva o entroido.